Pois, boas tardes. Matías, tens que ocupar o outro lugar. Bueno, boas tardes. Vamos dar comezo ao pleno ordinario do 4 de xullo ás 5 da tarde. Primeiro punto da orde do día é a aprobación das actas das dúas sesións anteriores. Partido Popular, por enterado. Bloque Nacionalista, por enterado. Concelleiro non escrito, por enterado. Perfecto. Pois continuamos co segundo punto da orde do día. Dación de conta de decretos e resolucións de alcaldía. Dentro deses decretos está a liquidación do presuposto do Concello. Ten a palabra un minutiño o secretario do Concello. Boas tardes a todos. Por decreto da alcaldía número 436 de 2025, de data 25 de xuño deste mesmo ano, aprobouse a liquidación do orzamento do exercicio 2024, que forma parte do expediente 1098/2025. O resume do orzamento, en canto que o que se refire a gastos de exercicio corrente, sobre unhos créditos iniciais de 4.268.952,1 euro, ou uns aumentos de 1.003.477,82 euros, e unhos créditos definitivos de 5.272.429,83 euros. Unhas obrigacións recoñecidas netas de 4.408.171,22 euros, un remanente de crédito de 864.258,61 euros, uns pagos realizados de 4.191.995,36 euros e unhas obrigacións pendentes de pago de 216.175,86 euros. Polo que respecta a exercicios pechados, sobre un saldo inicial de 636.302,26 euros, realizáronse pagos por importe de 296.451,61 euros. E quedan como obrigas pendentes de pago 339.850,65 euros. En canto ao orzamento de ingresos de exercicio corrente, as previsións iniciais foron de 4.268.952,1 euro, hubo aumentos tamén por 1.003.477,82 euros, previsións definitivas de 5.272.429,83 euros, uns dereitos recoñecidos de 5.129.125,95 euros, dereitos anulados por importe de 11.410,34 euros, dereitos recoñecidos netos por importe de 5.117.715,61 euros, unha recaudación neta de 4.744.241,68 euros e uns dereitos pendentes de cobro de 373.473,93 euros. En canto a exercicios pechados, o saldo inicial é de 4.421.777,63 euros, pendientes de cobro 3.393.895,68 euros, unha recadación de 1.027.881,95 euros e uns dereitos pendentes de cobro de 3.395.895,68 euros. En canto ao remanente de tesorería, o remanente de tesorería total é de 4.149.582,87 euros e o resultado orzamentario, unha vez realizados os correspondentes axustes, ascende a 867.697,68 euros. Pois, dase conta da liquidación. Terceiro punto da orde do día, dación de conta da adhesión e aprobación de convenios de colaboración, Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego, non escrito. Vamos por enterado. Perfecto. Pois continuamos ao cuarto punto da orde do día, expediente 715/2025, aprobación da ordenanza reguladora do Servicio de Estacionamento Regulado na Vía Pública do Concello da Illa de Arousa. Pois traes a este pleno a ordenanza reguladora do estacionamento.
Vale. Un segundo, que estáme comentando o secretario que ten que comentar os ditámenes das comisións informativas. Antes de proceder ao debate do punto, pois vou dar lectura ao ditamen adoptado pola Comisión Informativa de Asuntos do Pleno. Na Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, celebrada o día de onte, acordouse con 4 votos a favor dos 2 concelleiros do PSOE e dos 2 concelleiros do BNG e 3 abstencións dos 2 concelleiros do PP e do concelleiro non adscrito, ditaminar favorablemente a aprobación da ordenanza reguladora do servicio de estacionamento regulado na vía pública do Concello de Illa de Arousa. Perfecto, pois o que comentaba, traes a pleno a ordenanza para regular o servicio de estacionamento regulado da vía pública, a chamada zona azul, por chamarlo dun xeito, que se establece pois, uns horarios e unhas... o servicio fala sobre o 15 de xuño ata o 15 de setembro, os lunes e os domingos incluídos, de 10 a 8 da tarde, establecese ese como horario desa zona, estará señalizado como corresponda. Facultase tamén á Xunta de Goberno a modificar, ampliar ou reducir de bandito período por motivo de interese público. Quedan excluídos os vehículos municipais, ou vehículos oficiais, así como os vehículos que se atopen incluídos no padrón municipal do imposto de vehículos de tracción mecánica. Quedan o prohibido estacionamento nesta zona hora de camións, tractores, autobuses e remolques. Prohíbese o estacionamento na zona hora de vehículos de calquera clase, incluídas as autocaravanas ou similares, excepto autorizados, dende as 12 ata as... Aquí hai un error, Daniel. Estou me dando de conta. É hasta as 8 da mañá. Bueno, nada. Non sei, é o mismo, non pasa nada. Hai unha... No artículo 6, no párrafo segundo, onde se establece eso, excepto autorizacións desde as 0 horas ata as 9, sería hasta as 8. Hasta as 8 da mañá. Isto que se intenta con esta medida é que non, o estacionamento sobre todo de autocaravanas é todo inconveniente que nos está causando neste caso na zona da área secada, que é a que está incluída nesta ordenanza. En principio, non ten máis, para estacionar vai haber tres aparatiños que son funcionan con luz solar, non necesitan corriente para poder quitar o seu ticket habilitante, o seu título habilitante. En principio, fala de diferentes sancións por incumplimento das diferentes infraccións que se poden cometer. E pouco máis, levará a Policía Local o seu control. En principio, máis nada, ten a palabra o Partido Popular. Sí, por curiosidade, chamou a atención que antes houbera que dicir o que as votacións da Comisión Informativa. Sí, normalmente os debates dos puntos de orde do día teñen que comezar ca lectura por parte do secretario do ditame da Comisión Informativa. Normalmente non os leíamos, porque, era a práctica habitual desde que cheguei aquí ao Concello, pero sí que é certo que o ROF di que ten que empezar así os debates. O que é o punto de orde do día. Vale, pois aclarado. Sempre se está ben empezar a facer as cousas ben. Como facemos para corregir o error ese? Corregímoslo todo a boli aquí ou... Cando se tome ora o acordo, en vez de o error que non sei por que este error, porque se revisou non sei cantas veces, pero, sempre queda algo atrás, pois o acordo é ás 8 da mañá, non ás 9 da mañá, como sale na ordenanza.
Nada, pois, nós vemos ben regular os aparcamentos, e máis cando vai a estar pasando por ali cada media hora pola tarde un autobús, terá que poder pasar con facilidade e non crear aínda máis atascos. E sobre as medidas, pois, poderían ser outras, poderían ser estas. Nós non creemos que sean as máis correctas, pero foron as que elegiron ustedes. Bloque Nacionalista Galego, nada que engadir. Concelleiro non escrito. Bueno, a ver, eu aquí ti vistes un error, eu vexo uns cuantos. Como xa falamos na comisión informativa, usted explicou que, bueno, que o tema era porque a xente ali pois pernoctaba en esa zona e tal. Non vemos moi ben o tema de que ali non poida aparcar nadie entre as 12 e as 9 da mañán, porque había que mirar pois, unha maneira de filtrar a xente que pernota e que non pernota e lle apetece pois ir á área da secada a dar un paseo pois ás 12 da noite ou á 1 da mañán, porque non pode aparcar ali, se non vai a pernoctar. Despois, eu aquí no tema das horas vin outro error, porque o sistema este vai a funcionar de 10 a 8 e non se pode aparcar de 12 da noite a 9 da mañán. A 8 da mañán. Entre as 8 e as 10, que pasa pola mañán? Non funciona, aparca quen quere e non paga. Aparcamento libre. Vale. É que non especifica en ningún lado. O sea, hai que estar aquí botando contas. Cando unha cousa non se regula... Desde as 8 hasta as 12, aparcamiento libre tamén. Vale. Prohíbese o estacionamiento na zona hora de vehículos de calquer clase, incluídas as autocaravanas ou similares, excepto autorizados dende as 12 da noite ás 8 da mañán. Os vehículos que se atopen incluídos no padrón fiscal do imposto están autorizados? Vale. Os vehículos propiedade de minusválidos, da igual de onde sean, da igual de onde paguen o impuesto, non? Poden aparcar todos. Vale. Os vigilantes estes que nombra aquí na ordenanza, quenes son? Isto vai unha subcontrata, vai no levar alguén... A ver, xa dixemos onte pois que isto, nós en teoría pois non o vemos mal que se regule o tráfico aí, que se ordene, digamos, non? Porque é unha zona que xa sabemos todos como estaba, que aparcan os coches aos dous lados, que hai que deixar transitar se ven pois un camión de bomberos, e hai que poñer un pouco de orden aí. Non o vemos mal, pero sí que pois hai algunha cousiña que nós non a vemos ao 100%, pero bueno, ustedes explicarán agora. Vale, comento. O tema da pernotación. Pernotación, a persona que vai ali media hora, unha hora, pois aparcar, estacionar, pois lógicamente a esas horas non temos maneira de controlar. Por eso se instalaron uns lectores de matrícula ao inicio desa calle e ao final, no inicio da área secada, mas ao final onde sale do IGAF. Vale, hasta aí esa é a maneira de controlar. Sabemos a que hora entra e a que hora pois saleu. E, lógicamente, tamén sabemos o tipo de vehículo que entrou e que saliu, porque, lógicamente, quita unha foto e vemos o vehículo, que tipo de vehículo é. E aí é onde se vai a actuar. É dicir, que se ve cando é unha autocaravana, unha camper destas ou outro diferentes tipo de vehículos. É verdad que moitos tamén dormen nos seus coches particulares, que cando veñen non é o primeiro que atopamos, e neso, pois, temos unhas franjas horarias, non é que chejes e deixes unha hora o coche ali estacionado e vayas a ser sancionado, senón que non é unha franja de horario é moitísimo máis amplia que unha hora, por exemplo. No tema dos minusválidos, pois todo o que teña tarjeta de minusválido, sea aquí na Illa de Arousa, sea en Madrid, pois todos ese vehículo que vai a estacionar onde ahora mesmo xa estacionan as persoas con esa tarjeta, pois van a poder seguir estacionando sen ningún tipo de impedimento. E o tema dos vigilantes que me comenta, ese si chegar ao seu momento, que, como dixen antes, é a Policía Local a que se vai facer cargo do controle da vigilancia, si chegar ao seu momento de que houbera que
subcontratala, quitala a concurso por X motivos, é un servicio como pode ser o servicio de abastecemento de agua, pois seríamos vigilantes que a empresa no seu momento, cando sea, pois sea a que vaya, bueno, pois a controlar os... Bueno, xa quedou aberta para as dúas modalidades. Por un momento vai non levar a policía local, que creemos que pode ser o máis adecuado, e polo momento vai a ser como vai, bueno, vai a ser dese estilo. Pois, si... Partido Popular? Nada, mira, nós, vou empezar dicindo, nós vámonos a Aster, porque, por lo que dixemos, creemos que hai que regular aí o cacho, pero, sinceramente, creemos que hai flecos aí soltos, e, sobre todo, creo que necesita os veciños, por exemplo, que somos daqui, sabemos que podemos pasar e ir, non hai problema, pero moitas veces, cando alguén che pregunta se pode acceder a alguén de fora, logo, entre comillas, para ali, a min, personalmente, resultame complicado, porque non teño toda a información suficiente para saber se poden, se non poden ou como vai a funcionar. Eu creo que falta moita información para que a xente teña claro o que se pode facer e o que non, e despois, pois, darle unhas voltiñas a algunhas cousas para que quede o mellor posible. Perfecto. Bloque Nacionalista Galego, Matías... Entonces, se un vehículo vai ali pola noite, polo que sea, estaciona ali porque quere pasear, non pernocta, non ten por que ser sancionado. Vale. Era só eso. E os vehículos da Arousa poden aparcar en calquer momento, non lle influye esta hora. Vale. Pois, nada, por aclarar. Os vehículos que están empadronados, que pagan un imposto o rodaje, que como se suele decir, neste Concello non teñen ningún tipo de limitación, por chamar dunha maneira, nin de día, nin de noite. E os que queran pernotar, eu creo que na illa pernotar non dar unha volta, eu creo que de noite ali non é un sitio moi adecuado para dalo, máis que nada porque non hai nin luz no camiño, pero bueno, se lle gusta andar con a linterna na cabeza a xente, pois, bienvenida sea. Eu creo que no Bran a xente está de vacacións, a xente non ten presa por dormir, se lle apetece dar unha volta por ali, que poidan ir, quero dicir, a ver, non é unha cousa, non me parece descabellado, oye. Bueno, vamos a ditaminar o punto. Partido Popular. Ás veces a xente busca a oscuridade. Vámonos a Aster. Bloque Nacionalista Galego. A favor. Matías. Abstención. Nos a favor, 6 a favor, 5 abstencións. Pois continuamos co seguinte punto de orde do día. O expediente 1215-2025, aprobación da ordenanza fiscal reguladora da tasa polo establecemento de vehículos de tracción mecánica nas vías públicas municipais e de regulación e control do estacionamento. Ten a palabra o secretario. Na Comisión Informativa de Economía, Facenda e Especial de Contas celebrada no día de onte, acordouse con 4 votos a favor dos 2 concelleiros do Partido Socialista e dos 2 concelleiros do Bloque Nacionalista Galego e 3 abstencións dos 2 concelleiros do Partido Popular e do concelleiro non adscrito, ditaminar favorablemente a aprobación da ordenanza fiscal reguladora da tasa polo estacionamento de vehículos de tracción mecánica nas vías públicas municipais e de regulación e control do estacionamento. Pois, nada, esta é a continuación da ordenanza anterior, pero, neste caso, a ordenanza fiscal da tasa. Neste caso, pois, falase das tarifas que serán as seguintes: 1 hora 50 céntimos, 2 horas un minuto, iba a ser 1 hora, 1 euro, 3 horas 2 euros, 4 horas 3 euros, e todo o día, pois, todo o día enténdese dentro do regulamento, desde as 10 da mañán ás 8 da tarde, pois 4,5 euros. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, bueno, é un pouquiño o de antes, non? A ver, a nós podenos gustar máis ou menos as tarifas que vos traedes aquí para aprobar en pleno, con nós non contastedes para nada, entonces podrían ser mellorables ou non, pero, bueno, gustaríanos que para estas cousas contásenos un pouco con nós, xa o témolo dito moitas veces. O peor de todo é que moitas veces, aínda que nos poidan parecer mellor ou peor
cousas das que traídas aquí non sabemos moitas veces nin que votar, porque despois utilizades un pouco tamén o noso voto para despois implementarlle cousas e dicir que nós votáramos a favor, como xa ten pasado, por exemplo, co plan de mobilidade, onde fixeron e desfixeron, un plan con total afán recaudatorio, un exemplo moi claro é de que é recaudatorio e que é para o verán a máis para o inverno, non é para paliar só os problemas do verán, senón non quedaría establecido tamén no inverno. Despois, o que aquí se dixo en moitas ocasións que o autobús iba a ser gratuito, eu, de feito, dixen a xente polo camiño que o autobús iba a ser gratuito para a xente da Arousa, porque dixo en pleno varias veces, e agora resulta que xa non é. Agora resulta que ida e volta costa 3,10 euros, cando a tarifa por estar ali todo o día ou no horario establecido son 4 euros. Eu non sei se iso vai a chamar a atención para que a xente utilice o autobús, porque por 80 céntimos máis ou por 90 se vai a poder aparcar a hora que quere ali e estar máis tempo, non sei se iso é a mellor idea. É que, claro, van cambiando tanto que o que levan 5 anos como autobús lanzadera, agora pasou a ser xa autobús circular, hasta o nombre lle cambiaron. Por iso que nós vámonos a abster nesto tamén. Bloque Nacionalista Galego. Nada, simplemente decir que a ordenanza fiscal pois para poder executar a que se aprobou anteriormente. Concelleiro non escrito. Sí, a ver, non vou añadir moito máis, simplemente pois que as tasas pois calcularnas ustedes, como ben poñen aí, pois non temos unha base fiable porque é un imposto, unha tasa nova que non sabemos, aparentemente non se ve descabellada, non hai nada máis que añadir. Pois, se queredes, pois ditaminamos o punto. Partido Popular, Abstémonos. Bloque Nacionalista Galego, A favor. non escrito Abstención. a favor do Partido Socialista. Pois nada, continuamos co seguinte punto do orde do día. Antes de nada, quería facer unha puntualización do tema do autobús. O tema do autobús coa tarjeta é un 40% máis económico, máis barata que a tarjeta que, bueno, pues que de transporte público da Xunta de Galicia. Sería menos de 2 euros o trayecto, ir e vir, porque son 93 céntimos por trayecto, e despois os menores de 21 anos sería gratis e os maiores de 65 sería gratis. Eu creo que o acordo que ten a Xunta neso para facer os simus que se están facendo, pois son eses, e nós temos que adaptar tamén a eles. Pois continuamos co sexto punto da orde do día, que é o expediente 1198/2025, aprobación da modificación orzamentaria 5/2025 por transferencia de crédito. Ten a palabra o concelleiro delegado. Perdón, Daniel, o secretario do Concello. Na Comisión Informativa de Economía e Facenda Especial de Contas celebrada no día de onte, acordouse con 4 votos a favor dos 2 concelleiros do Partido Socialista e dos 2 concelleiros do Bloque Nacionalista Galego e 3 abstencións dos 2 concelleiros do Partido Popular e do concelleiro non escrito, ditamonar favorablemente a aprobación da modificación orzamentaria 5/2025 por transferencia de créditos. Ahora sí, teñome que acostumbrar eu isto tamén. Ten a palabra o concelleiro delegado. Ben, boas tardes. Bueno, pois trátase de unha modificación orzamentaria por transferencia de créditos por importe de 53.048,43 euros. Básicamente trátase de que temos que incrementar unha serie de partidas que vou a pasar a detallar resumidamente. Temos que incrementar en 3.000 euros a partida da Administración Xeral de Gastos Xurídicos e outros. Temos que incrementar tamén en 10.000 euros a partida de ocio e tempo libre e transferencias a entidades, que, como xa se explicou na comisión informativa, vai destinado ás festas do Carmen. Trasladáronos desde a comisión de festas, pois que este ano tiñan, si cabe, máis dificultades que en anos anteriores, fundamentalmente derivados de que a cofradía está pasando por unha situación económica moi delicada, e entón pois a aportación que leva feito durante anos e durante décadas en esta ocasión pois vai a ser imposible. Xa o ano pasado, como ben sabedes, se veu tamén aquí un incremento da partida destinada. Inicialmente no orzamento do 24 estaban previstos 21.000 euros e tuvemos que incrementalos a 25. Este ano, contando xa pois coa situación, partimos dun orzamento de 30.000 e aínda así pois desde a comisión comentáronnos que
non cubrían os gastos e, polo tanto, pideusenos un esforzo por parte do Concello, incrementámoslo en 10.000 euros, chegando a aportación este ano por parte do Concello para as festas do Carmen ata os 40.000 euros. Bueno, por outro lado, temos que incrementar tamén, dotar de orzamento a partida para poder asinar o convenio con Augas de Galicia. É un convenio que sabedes que leva tempo traballándose nel. É un convenio para a mellora da rede de saneamento. É unha obra que acada pois, prácticamente 1,5 millóns de euros e que, bueno, que como xa nos trasladaron tamén en outras ocasións, como foi no tema da depuradora, pois parece ser que houve un cambio de política na Xunta e, polo tanto, o Concello pois, ten que aportar o 20% desa actuación. A todo agora, todas as actuacións que se viñan realizando nos concellos da ría pois, eran financiadas íntegramente por Augas de Galicia, pero parece ser que agora que xa non é así. E entón, pois, por nos non vai quedar de executar todas estas melloras que supoñen, pois, eso, unha mellora medioambiental e unha protección dos nosos recursos e un compromiso co entorno no que vivimos e, polo tanto, por nos ese esforzo non vai quedar. Creo que era en torno a casi 300.000 euros, son aportacións que temos que facer en 3 anualidades, 2025, 2026 e 2027. E máis nada. Partido Popular ten a palabra. Sí, nós entendemos que hai que facer modificacións de crédito. O que é máis difícil xa é que de entender é que hai 4 días que se aprobaron os presupuestos e que hai que facer xa tanto cambio, porque, por exemplo, o que dicía o portavoz do BNG de que a cofradía aportaba menos, por exemplo, para as festas do Carmen, pois xa era sabido desde hai bastante tempo, pero nada máis. Tanto o convenio coa Xunta de Galicia como as necesidades que tiña a Comisión de Festas, pois máis ou menos xa poderíamos saber as necesidades, pero non sabíamos xusto cantidades exactas hasta fai como 15 días máis ou menos que cando supemos o importe tanto do convenio como o importe total que da necesidade das festas do Carmen. Pois, como ben apuntaba antes o concelleiro, Augas de Galicia requírenos un 20%, cando en outros proxectos nunca o requeriron, e que casualidades que ese 20% tamén é o que aporta Augas de Galicia, porque o 60% son do Goberno de España, outra vez máis. Outra vez máis ven o Goberno de España a salvar a Xunta de Galicia, pero, bueno, é o que hai, estamos acostumbrados xa, menos mal. Sigue sendo un pouco eso, descabellado, de que nós tiñamos que poñer o 20%, cando Augas de Galicia ten que poñer pon solo o outro 20%, cando unha administración que nos multiplica por 400 o presupuesto a nós, ou probablemente bastante máis, aporta o mesmo importe que un concello de menos de 5.000 habitantes. Pero, bueno, aquí estamos para aportar o que faga falta e continuaremos con ese, por nós non vai a ser. Ten a palabra o voceiro o concelleiro non escrito. Non, dai, tes ti a palabra. Non, tes ti a palabra. Nada, pois que entendemos que estas son partidas que sí que hai que dotar de cartos, se é necesario, e se o hai que facer, pois hai no que facer, non hai máis. O que sí que, bueno, que se modifican, son 10 partidas as que se modifican, entonces quero dicir que o cálculo desas partidas, pois, igual non se votou de todo correcto cando se modifican tantas, quero dicir, a hora de elaborar os presupuestos, pero pola modificación nada que decir. Voceiro do BNG ten a palabra. Sí. Vamos a ver. Modifícanse exactamente 4 partidas. Eu non sei se... Eu creo que é palpable que vostedes non teñen ningún tipo de experiencia de goberno nin consultan cos concellos do lado, cos seus compañeros, porque verán que as comparacións son odiosas, non? É sorprendente que se diga por parte da oposición que eles xa o sabían, porque entonces vostedes xa sabían que a Xunta non nos iba a dar a axuda que pedimos para mellorar a envolvente do Centro de Interpretación da Conserva. Xa o sabían que non nos iban a dar.
Home, era previsible porque levan anos negándola, non? Pero, bueno, a nosa obriga é pedirle e, ademais, contar con ela. Creo que non é descabellado. Entonces, non sei cal é a previsión. As festas do Carmen xa lle comentamos que incrementouse desde o orzamento inicial do ano 2024, que eran 21.000 euros, hasta o orzamento 2025, que eran 30.000, xa se incrementaban 9.000 euros a partida, con respecto ao orzamento inicial do 2024. O sea, que con iso xa se contaba. Bueno, nos pensamos que as cousas poderían ir mellor. Non foi así, e aquí estamos para resolver os problemas que outros non son capaces de resolver. Aquí estamos nós. Partido Popular, ten a palabra. Bueno, eso de que o gobierno de España nos ven a salvar, bastante teñen con salvarse eles, ahora mismo. Nada, nós estamos a favor de todo isto, pero xa propiamente dixo agora o portavoz do Bloque que era un pouco previsible, nós creemos que era un pouco máis previsible tamén. Nada máis. Concelleiro non escrito. Como lle gusta presumir a usted, non tendes experiencia. Pois non temos experiencia, non? Pero fomos a lista máis votada por diante súa e súa. Modifícanse 4 partidas, pero dentro desas partidas, por exemplo, na capítulo 1, partida esta, seguridade e retribución básica, seguridade e complemento de destino, seguridade e complemento específico, vías públicas e retribución básicas. Poste a mirar, vale, si son 4 partidas, pero sácanse os cartos de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 partidas. Actuacións de mellora do centro de interpretación da conserva, menos 6.000 euros. Non sei, ao mellor son eu o que non ve aquí os menos, pero eu vexo menos en 10 partidas. Son 9. Bueno, máis ou menos, non son 4, como dixo usted. Concelleiro ten a palabra. Sí, por mí non teño nada máis que decir. Pois ditaminamos o punto. Partido Popular, A favor? Bloque Nacionalista Galego, A favor. non escrito, A favor. e a favor do Partido Socialista. Pois creo que hai unha moción de urgencia por parte do Bloque Nacionalista Galego, que xa se vos pasou na comisión informativa. Ditaminamos a inclusión da urxencia, mellor dito, da moción. Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego, A favor. non escrito. Dime, perdona, non estaba atendendo. Despois somos nós os que andamos nas berzas. Estaba lendo. Vale. A moción de urxencia que vai presentar o Bloque A Nacionalista favor da urgencia, sí. A favor tamén por parte do Partido Socialista, pois ten a palabra. Quería decir, se faz o favor, podes dicir aquí á concelleira do Bloque que non se dirija a mí para falar, que se quere falar que fale co seu compañeiro ou senón que pido ao micro. Perfecto. Xa no pleno anterior xa se dirixeu a min un par de veces, agora outra vez, que fale co seu compañeiro. Perfecto. Elena. O Bloque Nacionalista Galego ten a palabra para ler a moción. Ben, traemos aquí esta proposta a raíz da última decisión tomada pola Xunta de Galiza a respecto da ambulancia medicalizada do Hospital do Salnés. O Partido Popular na Xunta volveu un ano máis a trasladar a ambulancia medicalizada con base no Hospital do Salnés para Sanxenxo durante a época estival, na vez de reforzar este Concello de Grove con unha nova ambulancia. Esta decisión é unha temeridade que pode ter consecuencias dramáticas, deixando na práctica sen ambulancia medicalizada unha parte moi importante da comarca do Salnés. Son xa moitas as ocasións en que se puxo en evidencia as consecuencias de que a ambulancia medicalizada non estea no Hospital do Salnés e, polo tanto, non estea en disposición de prestar asistencia en 5 minutos, na vez dos 25 ou 30 se ven desde Sanxenxo ou que directamente xa non se active. A isto hai que engadir que a ambulancia medicalizada que ten a súa base no Hospital do Salnés, o 061 está asignando maioritariamente traslados de doentes ingresados no Hospital do Salnés a outros hospitais,
aínda que o traslado non sexa urxente e as persoas a trasladar non estean en situación crítica ou de risco. É sorprendente esta decisión cando no Hospital do Salnés hai unha UBI móvil destinada únicamente a este fin que permanece aparcada. Esta conta con material, persoal técnico, así como facultativo e de enfermería do Servizo de Urxencias do propio hospital, con gardas localizadas e remuneradas. Unha auténtica irresponsabilidade, xa que mentres realizan eses traslados de doentes non críticos, a ambulancia medicalizada non está dispoñível para atender as urxencias que xurdan na comarca. O tempo de resposta deste servizo pode marcar a diferenza entre un desenlace positivo ou un fatal. Diante desta emerxencia, o factor tempo e eficiencia é fundamental. Nas paradas cardiorrespiratorias, en ictus, en politraumatismos, cada minuto de demora na atención agrava o prognóstico e a supervivencia. Exiximoslle rectificación ao Partido Popular, que priorice a saúde e a vida da veciñanza da comarca do Salnés e destine os recursos para que dispoñan dunha asistencia sanitaria digna. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG no Concello de Arousa presenta para a súa aprobación polo Pleno da Corporación esta proposta, coa adopción dos seguintes acordos. Rectificar a decisión de trasladar a ambulancia medicalizada con soporte vital avanzado con base no Hospital do Salnés para Sanxenxo durante os meses de verán, procedendo a manter a mesma no Hospital do Salnés os 12 meses do ano. Reforzar con outra ambulancia medicalizada con soporte vital avanzado na época estival as zonas de alta afluencia de visitantes de Sanxenxo e o Grove. Dotar a ambulancia de soporte vital avanzado que só ten un técnico na actualidade con 2. Rectificar a decisión de utilizar a ambulancia medicalizada do 061 con base no Hospital do Salnés para realizar traslados entre hospitais, salvo casos excepcionais, xa que deixa descuberta a poboación da comarca sen atención durante horas. E, por último, realizar os traslados intercentros coa UBI móvil destinada a este fin con base no propio Hospital do Salnés, que conta con material, persoal técnico, así como facultativo e de enfermería do Servizo de Urxencias do propio hospital con gardas localizadas e remuneradas para tal fin. Ben, supoño que todos somos coñecedores desta última decisión que acaba de adoptar a Xunta do Partido Popular de un ano máis, creo que van 5, de trasladar a ambulancia medicalizada que tiñamos no Hospital do Salnés a Sanxenxo. Non sabemos se é que teñen medo que se lle poña mal o rei e que teñamos que atender de urxencia, pero a realidade é que quedamos nos sin servizo. Cando non é certo que a poboación se traslada á costa, porque nós xa estamos na costa, xa me dirán vostedes a poboación da Arousa a que costa se pode trasladar, como non sea a costa do monte, na costa xa estamos, e, polo tanto, parecenos unha decisión absolutamente sin sentido, perigosa, que pon en perigo a vida da xente que teña necesidade de ser atendida. Mais nada. Partido Popular, ten a palabra. Sí, nós estamos a favor do que se pide. De feito, se tuéramos dúas, ainda era mellor. Se tuéramos un helicóptero, nós aquí no Centro de Salud era mellor. Todo o que sea bo para a sanidade, pois mellor para todos, non? Nadie pode estar en contra disso. Outra cousa xa é a demagogia que fai aquí típica do Bloque, que menos mal que goberna o PP, e no verán quedamos sin ambulancia e chegan a gobernar eles, seguramente non teríamos nin ambulancia nin Hospital do Salnés pola súa maneira de gobernar. O que faría falta é unha ambulancia aquí na Arousa, porque tendes aos veciños tamén un pouco tensionados con todo o incremento de impuestos e todo o que lle facedes, e cambios de normas e todo iso. Aquí sí que vai facer falta unha ambulancia. Entendemos totalmente de acordo coa moción do BNG, é verdad. Estamos totalmente de acordo coa moción que se presenta, non ten lógica ninguna, que é verdad que Sanxenxo e o Grove, que supostamente esta para onde vai destinada, pois ten unha población moi grande nesta época estival, pero o resto da comarca tamén temos esa mesma demanda e temos esas mesmas necesidades porque tamén aumentamos en población. Por iso que estamos totalmente de acordo na moción, pero, bueno, sin ningún tipo de fisura, ademais. Concelleiro non escrito. Sí, apartando a política e a retranca que utiliza aquí o portavoz do BNG ao expoñer a súa moción, si entendemos pois que sí, que a ambulancia medicalizada ten que estar en Villagarcía todo o ano,
E que logo se queren dotar a Sanxenxo de outra, pois estaría ben, pero entendemos que nos Salnés ten que haber unha medicalizada, apartando políticas e retrancas e demagogias. Da igual que en goberne, tiña que haber unha ambulancia nos Salnés. Bloque Nacionalista Galego. Nada, bueno, agradecerlles o seu apoio á moción e recordarlles que é o seu partido o que toma estas decisións. Partido Popular. Pois venme ben eso de recordar. A ver se cando facedes as notas de prensa, cando as subvencións e todo eso son das administracións do Partido Popular, tamén as disides. Porque sempre se vos olvida. Só nombrades ao Partido Popular para as cousas negativas. Pero podemos dicir moitas cousas boas tamén do Partido Popular, a que sí? Que vos están dando axudas. Non vos están dando ningunha axuda? Non. Sí, moitísimas. Estou esperando que me reciban para falar da Avenida da Ponte, para a Rúa Cabodeiro, esas non interesan. Para esas sí que non interesa. Ahora o resto que lle toca a todos os concellos, porque lle ten que tocar, porque xo dicía no seu momento, a Lei de Regulación de Bases de Régimen Local especifica que deberían as diputacións, que teñen que crear un plan único que lle chaman, bueno, na Diputación de Coruña chamas así, aquí chamámoslle Plan Concellos no seu momento, agora chamanlle máis provincia, eu mismo, que era o Plan Concellos, pero con distinto nombre. E recordolles no seu momento, cando estaba Rafael Dourzán, que o 20% se dedicaba a dar a dedo a quen eles viran en Jana, e, bueno, pois agora, cando cambiou a Deputación, despois de tantos anos, pois tamén cambiou as políticas que se facían, por fin abrimos a Diputación aos concellos, e ainda menos mal, que eu xa sí que intentaron, pero non foron capaces porque mesmo os seus propios alcaldes non quixeron, continuamos co plan concellos, agora que lle chaman máis provincia. Ten a palabra o concelleiro non escrito. O máis provincia, o extra co que ides a arreglar a calle Baradomín, que é outro, non é o máis provincia. O das infraestructuras deportivas, co que pagaste despois a iluminación do campo de Testos e se vai a pagar agora a reforma da grada, que son 100 e pico de 1000 euros. A contratación, non se sabemos para que nacen as diputacións nacen para isto. Pero bueno, pero son cartos que veñen da Diputación e non é só o plan máis provincia. Está o plan extra, está o das infraestructuras deportivas. Outro día salía outra noticia onde a illa contrata non sei canto personal. Eso tamén é o máis provincia? Sí? Sí? E todos os traballadores eses contrata o Concello ou contrata algúns a Diputación? Todos o Concello? Non hai financiación vale. Pois entonces, claro, moi ben. Pois vale. Concelleiro do BNG. En fin, as mostras de descoñecemento son continuas. Nada, agradecerlles de novo o seu apoio a esta moción e creo que, pois, nada máis que decir, simplemente, pois, que efectivamente acabo de explicar ben o alcalde, pois máis alá do que son achegas pois prácticamente ordinarias e universais, non recibimos gran cousa, ou gallá así fose. Entendemos que os recursos son escasos en todas as administracións, obviamente, non só no Concello, pero, bueno, e despois tamén un pouco relacionado co punto anterior, non, sobre o tema da rede de saneamento. Eu creo que todos os aquí presentes compartimos que a Arousa é un sitio especial, e que, bueno, pois que temos que manter ao mellor infraestructuras únicas precisamente pola nosa realidade tamén única, insular, que ten un coste máis elevado do que sería noutros concellos. Nós non podemos mancomunar a depuradora con outro concello veciño, por exemplo, non podemos acometer obras compartidas, pois porque somos unha illa, non? Entón, pois xa se ten pedido moitas veces desde este concello que se recoñecese esa singularidade, non? E vemos que, bueno, pois que non hai esa sensibilidade.
na reunión que se mantivera con Aguas de Galicia, a raíz da depuradora, pero tamén desto pois trasladouse esa situación, pero pois de momento esta sensibilidade non está sendo recollida. Mais nada. Pois vamos a ditaminar o punto. Partido Popular, A favor. non escrito. A favor. Bloque Nacionalista Galego, A favor. Partido Socialista a favor, por unanimidade. Pois continuamos co punto último do orde do día, rogos e preguntas. Partido Popular, ten a palabra. Vale. Levamos 2 anos de legislatura. Eu estuve a repasar un pouquiño o que había desprometido, tanto o Bloque como o Partido Socialista. E quería facer unhas preguntas, non ruegos, preguntas. Cantos metros cuadrados ten o Concello en propiedade para facer o pabellón? Exactamente, en propiedade cantos metros cuadrados ten? Porque en precampaña había 650 metros cuadrados. Vaise a facer o pabellón nesta legislatura, que era a legislatura do pabellón? Vale, outra habitual. Os baños do Regueiro é tan difícil abrilos? Nada máis. Concelleiro non escrito. Si, eu presentín o día, pareceme que o día 28 de maio, antes do pleno extraordinario, presentín un escrito por registro, porque a min comunicouseme este cambio de sitio, e ali nombrabas un artículo da lei que usted non cumpleu nin no principio nin no final, simplemente me dixo, Matías, ahora en vez de aquí vas a sentar ali. E citou un artículo que usted pasou por alto completamente. Entón, presentei un escrito por registro para que se me comunicara cunha resolución da alcaldía, xa fai máis dun mes, e sigue sin resposta, nada, era por saber se usted ten pensado responderme ou non. As bicicletas xa están funcionando. Dixestes que iban a estar funcionando en julio, non sei, eu non as vin, ao mellor están. As viviendas sociales, Ten a palabra o concelleiro de Deportes para contestar aí unhas preguntas. Si non me equivoco, ahora mismo ten 500 e pico metros que son os que se compraron a Marcial, que xa son propiedade, perdón, que eran de Marcial, compraronse ao Ministerio. Eses xa están. Hai un acuerdo cerrado prácticamente con un propietario de 600 e pico metros. Hai outro acuerdo, non, hai tratado con un outro propietario 916, pero aínda non está cerrado. Fixos unha proposta a dous propietarios sobre 5.000 metros, pero aínda non está cerrada tampouco. Nada, seguimos traballando no proxecto, seguimos ca idea de que o pabellón sea aí, estaremos en contacto cando se nos complique, estáse complicando un pouco máis do que queríamos, e se nos complica, ao mellor temos que tomar algunha decisión entre todos. Entonces, aí pasaremos a comentar os pormenores de como está todo. Ahora mismo son 500, e a vara mágica na temos para saber se vai estar listo, non vai estar no 2027, xa ojalá estuvera empezado, e como mal menor, ojalá estuveran os terrenos e outros que veñan por detrás os puderan facer. Ese é o noso plan de traballo, é no que empezamos desde o principio da legislatura, é no que seguimos e non vamos a engañar a nadie. 511 son os que salían en papeles. A min, polo que hai ali, cando se mediron os terrenos, incluso pode haber algún máis. E nos terrenos, ahora mismo que estamos traballando, a área deportiva son... Eses son os que están fora da línea de costas. Creo que son cerca de 40.000 metros cuadrados, e nós estamos nos centrando nos
12.000, 11.000 e pico, 12.000, que serían onde se poden construir infraestructuras, que sería onde pode ir o pabellón e outra serie de cousas. Estamos centrando neses, porque, claro, son un pouco máis importantes para poder desarrollar eso. Xa se falou con outros propietarios que están fora dos 11.000, uns están de acordo, outros non. Antes de traer a pleno calquer cousa, comentarase a vos o que as decisións que tomemos sobre eso, porque ao mellor temos que opinar todos tamén. Non sei se había algo máis para nós. Os baños, a idea pode comentar ora Manuel, non sei se quere comentala, a idea é ao mellor poder abrir porque como comentamos antes, abrir ahora mismo ao público general eu vexo imposible, abrir en algún evento que se poida facer a través do Concello con algunha asociación, se quere comentar o Manuel, eso no que estamos traballando ahora. Festas, calquer tipo de eventos que se este facendo no Regueiro, actividades ou tal, de poderlo abrilo aí. Abrilo libremente, eu ahora mismo vexo complicado, porque como falamos sempre, non vou repetir, xa me repetín moitas veces. Pero esa é a nosa postura ahora mismo cos baños. Escrito nos próximos días se contestará o escrito. Bicicletas, eu creo que estuvamos ainda hoxe, levamos toda a semana con retoques en elas, eu creo que para a semana quedarán xa instaladas. E vivenda pública, pois, como ben saben, estamos estamos co Ministerio de Sanidade para comprar os terrenos da Avenida da Ponte, así que estea ao trámite o acordo XOAI por parte do Ministerio, e ahora mesmo só nos falta xa levar a Xunta de Goberno, aí hai uns flecos por cubrir, porque, non nos cadran aí algúns metros cuadrados que salen catastro e co que salen no registro da propiedade, pero é mínimo, sole saber por que hai ese desfase, que é mínimo, e nada, levar a Xunta de Goberno nos próximos días, e nada, firmar a compra, e o que hai é que empezar a funcionar para que estas vivendas sean unha realidade. Sin máis puntos nos do día, sin ninguna pregunta, ningún rogo. É que chama a atención que houbera 650 metros cuadrados a principios de legislatura, agora temos 150 menos. Xa se explicou no seu momento, hai un preacordo, no seu momento había un preacordo, sigue habendo o acordo que temos que darlle fin e teremos os 511 máis os 600 que se falaron. Pois, sin máis punto de orde do día, moitas gracias pola asistencia e boas tardes.